O Villa San Nicolás de Burela saíra rumbo ás Azores a pesca do peixe espada. A altura de Aguiño bateu nuns baixos producíndose o seu afundimento. A tripulación puido abandonar o barco e salvarse. Náufragos. Eses barquiños foron a salvación, porque non zafábamos. Eu non zafaba. Foi un bo susto, pudo ser peor, pero gracias a Dios, os 12 que íbamos, os 12 nos salvamos. Poucas veces acaba así, pero esta vez acabou feliz. Ti decías que era de Fisterra, era unha garantía de que sabías que era unha persona que sabía o oficio, que che iba a cumplir, que che iba a traballar, e por o armador eso era un... Ser de Fisterra dábache un plus. Os naufraxos grábanse nas nosas costelas. É a nosa maneira de vivir. Mariñeiros de Fisterra que ían por vez primeira ao peixe espada, pero non puideron chegar. Pero si volveron do naufraxo ás súas casas. Pretendían que fora a súa primeira experiencia nesta pesca e foi a súa primeira experiencia nun naufraxo. En Fisterra, as súas xentes pescadoras saben ben do que significa a palabra naufraxo e o seu significado determina a vida nesta vila da Costa da Morte. No Villa San Nicolás, con base en Burela e armador de Tapia de Casariego, o 18 de xaneiro de 1990, ían 12 homes rumbo á zona do arquipélago das Azores, a pesca do peixe espada. 7 eran da vila de Fisterra. Preto de Aguiño, a 2 millas de Punta Couso, nos baixos da zona dos Ponteiros, o barco tocou feríndose de morte, pero os seus 12 tripulantes puideron abandonalo e foron rescatados por barcos de Aguiño. A xente deste pueblo ten un plus de nervio, somos bastante aventureros. Eu estaba andando ao mar aquí, como o 99% dos chavales que andaba aquí, pero sempre me tirou o mundo. Se a ver, tiña un irmán máis vello, que se está retirado, navegando, eu sempre lle falaba de navegar, eu. Bueno, eu viña do mar, andaba aquí ás nasas con un patrón, e cheguei a casa, pola tarde, entonces o irmán, pois díxome que marchaba, dixe, coño, ela non é unha plaza para mí, porque eu xa estaba pensando na Marina, e dixo, irmán, bueno, se queres falo e tal, pois fala que xa hai unha plaza, eu vou. Entonces o irmán a tarde, pois dixo, mira, hai unha plaza, queres vir? Pois eu, sí. E fun como, bueno, como un homiño máis, con 16 anos. Nunca sabía onde estaba Burela, que daquela viaxe foron 4 horas, non me daba chegado. Non sabía esa arte, non sabía o espada, as Azores, sonaba machino, pero eu era aventurero, sempre fun aventurero aquí sin ir. E fun como irmán. De Fisterra eran uns 7. No 90 eran uns 7, eu era máis novo, pero eran uns 7 rapaces, como quen di. O irmán tiña 20 anos, eu creo que o máis vello que estaba recién casado con un niniño, pois por aí tiría 28, 29 anos. Eran, a verdad, que eran uns críos. Salimos, pero o motorista dixo que no medio do camiño que lle faltaba unha peza do motor, importante. E o cociñeiro que lle faltaba azúcar. Entonces dixo o patrón, bueno, pois xa que nos falta eso, paramos en Vigo, collemos o azúcar, collemos as pezas esa que nos fai falta, e xa vamos para as Azores de paso. Bueno, entonces demais fomos a dormir. Eu con todos. Eu creo que o patrón quedou dormindo e doulle co brazo ou co corpo mismo na manda do timón, no jockey, e desviou o barco. Desviou o barco dunha maneira que cruzamos todo radical. Desde o Cabo Fisterra cruzamos hasta Aguiño e non nos dou tempo a nada. Fisterra é un enclave singular na cultura mariñeira pola hostilidade do seu mar. Os mariñeiros que traballan neste mar están preparados para calquera outro. Din que levados polo seu afán aventureiro, un grupo de fisterráns quixeron coñecer a pesca do peixe espada. Pero a súa aventura non foi pesqueira, foi de supervivencia nun naufraxo.
Un destes supervivintes é Luís López, que a día de hoxe traballa no mar lonxe de Fisterra. Daquela éramos mariñeiriños aínda, porque eu tiña 20 anos e meu irmán estaba comigo e tiña 17. Nos íbamos, salíamos do porto de Burela e íbamos para as Azores a pescar os pavos. Un pequeno error, que non levábamos costa. Entón, eu acordo que me colleme por banda e me dixo: "Oye, a ti non te importaría facerme un relevo no puente aí sobre as 3, 4 da mañán, levarme o barco un pouco, que eu tamén teño que descansar?" Claro, obviamente de cabeza se te das de cuenta de que esa persona non pode estar tantas horas levando o barco. E se dixo: "No, sin problema, a mí co que me chame ás 4 da mañán, eu subo para arriba e lle levo o barco hasta mañán ou hasta o mediodía ou que faga falta." Entón, claro, chegaron ás 4 da mañán e ás 4 da mañán a mí non me chamou nadie, eu seguía dormindo, igual que estaban todos os demais, dormindo abaixo. El debía de quedar dormindo no puente, tocaría automático, algo pasou, e o barco, de vez de ir dereito a Vigo, pois foi tirando hacia Vigo. Entón, o barco foi tomando rumbo para as pedras. Para as pedras, e claro, quen iba arriba? O patrón dormindo, supoñemos. Entón, nós, cando eran sobre as 7 da mañá, 7:10, o barco sentimos como bum, un petardazo abaixo, que se notaba que fora abaixo, e depois do outro petardazo, a segundos, bum, e de repente xa, o terceiro xa foi quedar parados en seco, xa. Entón, eu sei que sentín a un deles que dixo: "Que pasou, que pasou?" Eu, claro, ao meter os pés no camarote, no que é o piso do barco, eu xa notei a humedade e malas burbujas que facía o barco. O barco iba ser moi rápido, e xa a agua bañaba xa o que era o camarote. Fixeime que meu irmán xa non estaba no camarote, que era o que máis eu xa me estaba encendendo. Entón eu gritei: "Todos para arriba!" Había barcos que levaban a 8, a 9, a 10 fisterráns. Non extraña nada que nese barco houbera 7 nativos de aquí, non? Desde fai moitos anos, cando se empezou co tema do Gran Sol. Pódese considerar que o tema dos fisterráns era como unha canteira, non? Porque eran traballadores, porque sabían traballar, sobre todo o palangre, que era o que máis usaba no Gran Sol. E sen que a xente de Fisterra era moi apreciada en Burela, Celeiro, Coruña, bueno, en todos os portos. Pódese dicir que o Fisterrán era como unha canteira a nivel Galicia para sortir os demais barcos. Eu sempre tuve esa sensación de que o Fisterrán era un fichaje, pódese dicir, trasladando o tema do fútbol, era un fichaje galáctico para os barcos do Gran Sol. De feito, moitísimo Fisterrán pasou por aí, pasou polo Gran Sol. Hai un pouco de todo, pero hai moito de coñecer outros mares, non? Eu coñezo xente que nos anos 70, 60 anduveu nos congeladores a Terra Nova, non? E despois, cando foi o boom do Gran Sol, houve aí un boom, eu recordo que moitísima xente, acordo os taxis, vivir deso, de trasladar os mariñeiros dos outros portos a casa. Sendo armadores que chamaban os taxistas. A ver se me consigues 2 homes, a ver se me consigues 3, a ver se me consigues un. O taxista facía unha labor de representante, vamos. O armador lle chamaba, el tiña os viaxes asegurados por parte da casa, e lle decía, sí, oye, faime falta 1, faime falta 2. E ti decías que era de Fisterra, era unha garantía de que sabías que era unha persona que sabía o oficio, que che iba a cumplir, que che iba a traballar, e por o armador eso era un... Ser de Fisterra dabache un plus. Fai xa moitos anos, 31, e eran moi novos. Juan Carlos López tiña só 16 anos, pero xa eran mariñeiros con experiencia, pero experiencia na pesca. No naufraxio do Villa San Nicolás, esa experiencia de pouco valía, pero eran de Fisterra e sabían ben como o mar se comporta cando está bravo e bate contra rochas. A morte agardaba por eles nos baixos de Aguiño, pero souberon como gañarlle a partida. Hostiazo, foi moi grande. E tan grande foi que eu saltén do camarote, case me tirou, e xa a agua me chegaba polas rodillas.
fría, non ten moito frío. Entón, eu xa non collí ni salvavidas ni nada, que si o barco tiña salvavidas, tiñanos ali no camarote, pero os nervios, o non conocer, o non estar preparado, subimos. Eu subín un rapado de 16 anos, con un tiro para arriba. E vin o mormán, e o mormán chegou detrás de min. Eu vin o mormán con un salvavidas na... Pero a agua xa nos viña por aquí. Entón, eu dixen ao mormán, tira a tomar. Entón, eu ven unha ola e a mí xa salín ca ola do barco. Eu nadaba ben, nado ben, eu xa nadei moito, sen rumbo, ignorante, sen rumbo. Tirén para adiante, había moito mar de fondo, moito mal tempo, moito frío, era enero, 6:30 da mañá, 7, máis ou menos, empezaba o día, pero ainda non se vía. E cando casi me cansei xa de nadar, virén para terra, e non nado para terra, pero virén terra, víase romper moito. Un día de unha baja de mar, e eu a terra non chego. Ese chego foi o momento que pensei, nada máis. Non volvín a pensar máis. Ese chego morro, porque non subo as pedras. Teño que aguantar a flote, pero a min atacaba o frío. Eu tiño frío, que eu se empezaba a temblar. Entón, acordei-me do mormán. Me cago na puta, mormán. E de volta, outra vez, para atrás, pero non o vin. Entón, sentí un pau aquí, algo que me petaba con forza. E miren, e dixe, agárrate o pau. E había un barco. Eu agarrei o pau e subirme. Para subir arriba, pues, na cubierta dun ataque nervioso, porque faltaba o mormán. Entón, eu quixime volver a tirar a buscalo. Pero non deixou o patrón, que era de aquí, que era de Fisterra, que estaban aquí, pero era de aquí. Que eu conocío. Se me dixo, tranquilo, que os 8 xa os collí un barquiño pequeno. Eu non vi nada. Eu penso que o barco tardou como 3 minutos, como moi, en ir a pique. Eso foi salir, pero pies pa que te quiero. Entón, eu fui no último en tirarme ao mar. Por qué? Porque un problema. O motorista non sabía nadar e aparte non collera o chaleco. Entón, caiu en shock. E agarrouse as barandillas donde nós tiñamos que tirarnos ao mar. E ao mar o compañeiro. Porque no puente ainda quedaba o patrón e o cociñeiro que estaba no balconcillo do puente. Entón, nós o que fixemos foi intentar que o motorista se tirara ao mar para deixarnos a nós tamén tirar. Pero non falaba, non nada. Estaba, non sei, ou hasta ese día non supe o que era estar un tío en shock. Entón, nós tínhamos que salir por ali. Entón, empezamos a dar patadas nas mans para que soltara a barandilla. Ele non soltaba a barandilla. Ele sangraba polas mans e eu malo outro dándolle patadas nas mans, porque xa era salvar a nosa vida. Entón, dábamoslle patadas nas mans e ele non soltaba. Entón, non sei como foi un instinto meu que ao ir o barco para baixo, as vexijas viñan para arriba. Entón, eu collí unha boia desas e metiña no peito. Para ele, debía de ser unha cousa de salvar a vida. Entón, se agarrou a ela e se saliu co cascomaxo do mar, se saliu para fora. Entón, xa nos tirouse primeiro o chaval que estaba comigo e eu tirei, digamos, do que era a tripulación, o último. Os únicos que quedaban eran no balconcillo do puente, que foi o último de para baixo, quedaba o patrón e o cociñeiro. Pero eu mirando para atrás, antes de que o barco se fora a pique, eu vin que a balsa que abríamos nós, que a boa suerte, digamos, e a balsa foi dar mesmo ao balconcillo do puente, e ele quedou pegado. É dicir, que o patrón e o cociñeiro só puxeron o pé encima. O que o patrón metiu o pé encima da balsa e entrou para dentro chorando porque levaba un ataque de estego. As xentes do mar saben que non existe un mar. Existen moitos mares ben diferentes. O comportamento de cada mar construe a súa singularidade. O mar de Fisterra combina fortes ventos con correntes mariñas que dificultan o traballo mariñeiro. Pero isto forxa os mariñeiros de Fisterra e por isto, polo seu coñecemento dun mar extremadamente hostil, son apreciados noutros portos. En todas partes do mundo. Non en Galicia xa, en todas partes que colle xente do Gran Sol, sempre hai xente de Fisterra. Por qué? Porque están acostumados, non é un costume de loitar todos os días, pero con golpes de mar, con correntes fortísimas, con vagas de mar, con salseiros, que che dan por todos os lados. Entón, están moi acostumados ao mar, ao mal tempo. Entón, inda que te poñas no Gran Sol, ou te poñas a xente de Fisterra, máis da Costa da Morte, poñelas
en situacións difíciles, eles saben resolver, porque están acostumbrados a eso. Para eles é o normal. Cando nós vemos un día como hoxe, tal, que se move un pouco, está calma, afinada, vas para o mar, xa empeza a salir un, xa empeza a salir outro. Están moi acostumados a eses avatares, a loitar todos os días contra malos tempos. Entón, por eso son tan apreciados en todas partes. Cando vas para o mar, nunca pensas no naufraxio, nunca. Sempre estás mirando o alimento que temos que traer todos os días a ter. Nunca se fala do naufraxio, nunca. A veces pasa, porque te encontras en situacións, todo o mundo se encontrou en situacións moi duras, sea un barco pequeno ou grande, porque sempre é presente, sempre che pasan percances. Sempre neses percances, ademais, son momentos en que o cerebro non pensa, ou ten reaccións moi rápidas, pero casi sempre quedas en branco. Entón, xa te moves xa como se fose un autorreflexo para sobrevivir, non che queda outra. En ningún porto se quere saber de naufraxios, pero isto non se elixe. E Fisterra é porto onde se sabe máis do que se quere, do que significa sufrir un naufraxio, ser náufrago ou perder un ser querido no mar. Naufraxios de barcos como Bonito, Laverco, Isleña e tantos outros marcan a historia. Pero os homes e mulleres da Costa da Morte saben que a vida non se detén. Doe o naufraxio e doe vivir, pero hai que vivir. E cando morre un home de Fisterra, pois, noutros mares, claro que ten unha repercusión, sobre todo anímica, non? Sobre todo de... Que pasa que, claro, xa te adaptas a eso, non? Xa tes por algo asumido de que pode pasar. Non por elo a morte dunha persona, claro que ten repercusión no pueblo, pero, bueno, ao ser mariñeiro xa o tes tamén relativizado, non telo, oye, sí, pero sí, claro que repercute, sí. E apoias en todo, no pouco, no limitado que estás, no pouco que se poda, vamos. En calquer desgracia, o pueblo xa arroupa a familia, non? Como non pode ser de outra maneira. De feito, recordo que no ano 2010, creo que fixo o 50 aniversario do naufragio máis trágico que houbera na nosa costa, que foi o Bonito, non? E tremendo, que morreron todos. E aquí hubo un acto, e aí na porta ese monolito que hai aí, foi un homenaje aos 50 anos de Bonito, pero por extensión a todos os fisterráns mortos no mar. Bueno, estaba isto cheo de fisterráns con recollimiento e con dolor, non? A pesar do tempo que pasara deses naufragios. Afortunadamente os barcos ahora van dotados das mellores tecnologías que hai, balsas salvavidas, etc. Claro que pode haber naufragios, pero bueno, non como a sangría que eran dos tempos de antes. E si, é fundamental eso, ter un bo servicio de salvamento marítimo. Eso é fundamental, porque naufragios é o que diste, sempre vai haber, pero se salvan as vidas, que é o máis importante. O barco, oye, sí, claro, é unha inversión, pero mira, o importante é as vidas humanas. Eu vin que había dous polveiros, unha máis afora, que era máis grande, e outra máis pequeniña, que viña cerquiña das pedras. E dixen eu, bueno, para que vou nadar tanto? Si teño aquí unha motoriña pequena, un barquiño que andaba ao pulpo, que se me está acercando ás rochas, e eu podo chegar a él facilmente. Cando chegamos a Guillo, pois estaban as autoridades e había unha ambulancia. A ambulancia era pedirlle por o patrón do barco. Eu sei que me dixo un militar, me dixo: mira, fai favor, sube a ambulancia co patrón. E dixen, non, eu daqui non me movo. Hasta que veña o meu irmán, non me movo. E así fui. Hasta que ven o meu irmán, eu vi
que viñan calzoncillos, como saltaran do camarote, porque viñan en calzoncillos todo. O único que tiña pantalón era eu, porque eu estaba esperando a que o patrón me chamara. Claro, aquí en Fisterra pues, sería toda unha confusión, un diría unha cosa, o que pasa nos pueblos. Un empeza con un clavo, ao final fai un carpinteiro. A mí o que me interesaba era chegar á miña casa sin minha familia. Non vivo. Eu entrei e fui para a casa de miña nai e tal, eu sei que o cura, don Luciano Moreira, viño ao día seguinte, viña á miña casa, que nos quería facer unha misa, para dar gracias á Virgen, non sei que, eso sí me acordo, pero eu tratei de cambiar o chip enseguida. Que resulta de que eu fui pola tarde a xogar a partida, e chego ao bar do Peixe do Mar, e estaba nese momento, e precisamente, salindo as imágenes nosas, e dixo o dueño do bar, ves como Luis está vivo, que está aquí? Eu entraba pola porta das imagens da televisión. Foi un bo susto, pudo ser peor, pero gracias a Dios, os 12 que íbamos, os 12 nos salvamos. Poucas veces acaba así, pero esta vez acabou feliz. A casualidade, porque penso que foi algo que eles non iban a salir, o que pasa é que tiñan as nasas en peligro, había moito mal tempo, e quixeron nas sacar da día, quixeron nas salvar, non? E a verdade que os pobres, cando viron que eles viron que o barco iba ás pedras, como iba ás pedras, eles, o irmán viu que estaban tirando todo xunto ao mar, porque sabía que o barco iba en potras en terra, e que tiraban todo ao mar. E donlle gracias. Eses barquiños foron a salvación, porque non safábamos. Eu non safaba. Eu, aparte, ao estar escuro, nadei moito para fora. E, pois, para terra non iba a chegar. E o mal tempo era duro. Duro. Era moi novo, pesaba a vida. Pero, bueno, non cheguei a casa, vin os meus pais, e dixen, hai que volver. Non queda outro. Pero hai que volver de outra maneira, dixen. E volvín a embarquei e fundaron unhas campañas ao Gran Sol. E fixen a Marina e volvín ao Gran Sol, un aventurero. Os que somos daqui, os da parte daqui somos... Esta Costa da Morte ten algo, ten un nervio aparte. Eu noto, porque agora levo 27 anos na mercante, e noto a xente de fora, a xente daqui, o nervio que temos aquí, este pueblo, esta punta, este fin do mundo, dache algo dentro. Que diste, bueno, aquí... E tiren para diante, quixen olvidar un terreno moi enterrado. E máis, nunca lle contei nada a mi muller, a nadie. Pasen mal, moi mal. Pasámoslo todos, porque é verdade que pasamos todos. Pero bueno, xa te digo, volvín un terreno e volvín marchar, e volvín tirar para diante, e fixen a miña vida. Eu creo que xa no vientre da nai xa temos a litro, porque salimos todos para o mar, e tiren para o mar, e aquí estou. Aquí, as augas, as correntes, os temporais, as vagas de mar son fortísimos, sobre todo en inverno, se non é unha cousa é outra. A xente maior, ou as mulleres, sobre todo, que levaban loito desde que eran rapazas hasta que morría. Puñan porque sempre, pois viña allí, se non era un tío, era o pai, era un familiar, era un amigo, entón iban de naufraxio en naufraxio. E sempre fui silenciado. A morte no mar sempre foi silenciada, non podes falar da morte. O mar é o que nos dá de vivir, verdadeiramente. Pero moitas veces lévanos o máis querido que é a xente que está no mar, basicamente, pero nunca se fala deso. Ti vas falando de cousas do mar, pero sempre falase o do bonito, o do Begoña, o do Isleña. Sempre salen a flor de sempre das conversas, sempre se fala moitas veces dos naufraxios. Non, porque son momentos que sufren
sobre Fisterra e as outras vilas, de moito sofrimento, sempre nos gravan-nos os naufragios. Quedan-nos nas nosas cadernas, levamos o crepúsculo tatuado nas cadernas, os naufragios gravan-se-nos nas nosas costelas. É a nosa maneira de vivir. Nunca van deixar de producirse naufraxios. Esta é a realidade. Cada vez os medios e a eficacia do servicio de salvamento marítimo logran salvar máis vidas, pero calquera día a noticia dun naufraxio golpea os nosos corazóns. Que facer? Os mariñeiros son prudentes e teñen coñecementos fondos do seu oficio, pero pode pasar. Mirar a vida con optimismo ese cadro único consolo posible e non esquecer aos que quedaron no mar.